Conseguir un camiño de Santiago libre de violencias machistas é o obxectivo da campaña posta en marcha dende o Goberno do Estado. Chámase Non camiña soa e busca atender as mulleres peregrinas ao longo da ruta Xacobeas. Neste momento, un 53% dos peregrinos son mulleres, moitas delas ademais que fan o viaxe solas, en compañía, e polo tanto, pois o tema da seguridade é nestos casos especialmente relevante. Actualmente son case 400 os establecementos da provincia de Pontevedra que forman parte desta campaña. A subdelegación repartiu máis de 400 cartéis e 8.300 tarxetas informativas entre estes locais polos que pasan as rutas xacobeas que percorren a provincia. Agradecer tamén especialmente os establecementos comerciales que se teñen adherido a este programa que permiten achegar a información ás peregrinas. Son aproximadamente 400 comercios, 400 puntos de información, e quero facer un chamamento tamén para que o resto do tecido comercial e do tecido hosteleiro e de servicios por donde pasa o camiño participe neste programa. O material informativo está impreso en español, inglés e galego e incorpora un código QR que dá acceso aos recursos dispoñibles para loitar contra a violencia machista. Ademais, Losada recordou que está operativa a aplicación Alercops, que permite comunicar alertas en tempo real e enviar xeolocalizacións. Para o tecido económico do país, ofrecer un camiño seguro e, ademais da propia imaxe do camiño, dos concellos polos que pasa, da comunidade autónoma e de España, unha imaxe positiva, é tamén un factor económico importante. Eu creo que a xente se sinta segura e sinta que pode facer turismo, neste caso turismo de peregrinación, un nivel alto de seguridade, favorece a interacción sen ningunha dúbida e, polo tanto, a actividade económica. Albergues, oficinas de turismo, oficinas de Policía Nacional, Garda Civil e Policía Local, centros de saúde, hospitais e farmacias son algúns dos puntos que forman parte desta campaña.